Vida paradisíaco pastoral. Non hai nada, oh. Quero dicir que non arrañamos a que non nos esforzamos. Quere poñernos cachondos co poema, porno. Buah, é que me encanta Merlí. O de facer trampas é como... É que quero máis horas de Merlí, tío. Quero máis horas. Calma, que te embalas. Tío, as tías quedaron flipadas co poema de Shakespeare. Que dis? Buah. Ti vas onda unha tipa e dice: pinto os anos coa beleza dos teus días. É que? E mollas á forza. A forza. Quedas como a marica. Iso. Que diso? As tías hai que lles dar algo máis. Hai moita competencia. Sí, como a Merlí, que foderá como un cabrón. Sí, mira quen foi falar. O que bota a tarde a foguetes converta, mamón. Sí, pero de quedar con ela todas as tardes acabouse. Por que? Cortastes? Non, aínda non, pero... Revéntame a cabeza, tío. Todo o día, amor, amor meu, cariño. Rayante, macho. Hola, Laia. Esta sí que está tremenda. É un avión de combate. Eu tiraballe un chispazo. Sí, pero somos moi novos, non? Ela terá 25 ou así. Pero mellor. Esperta dunha vez.